na que queremos informar do rexistro no día de hoxe por parte do BNG da solicitude de convocatoria urxente da Diputación Permanente do Parlamento e tamén da convocatoria dun pleno extraordinario e urxente no que o presidente da Xunta dé a conta da actuación do Goberno galego en relación con esta gravísima crise económica, social, ambiental e humana que se está producindo ao longo destas semanas que lle afecta a numerosas comarcas do país e especialmente as comarcas ourensáns. Estamos falando dun dos maiores desastres producidos neste século, onde hai xa rexistros cos datos das xuntas, xa non facer referencia aos datos do sistema Copérnicus, que nos falan dos incendios máis graves e máis grandes en dimensións da historia do noso país, cunhas consecuencias dramáticas en termos de destrucción de aldeas enteiras, de casas, de actividades económicas, de bens materiais, tamén de patrimonio natural, de patrimonio cultural, etc. E o BNG desde o primeiro momento deixou claro que a prioridade era, en primeiro lugar, combater os lumes, apagar os lumes, mobilizar todos os recursos humanos e materiais necesarios, mellorar a coordinación e eficacia do sistema de extinción para minimizar os danos destes grandes lumes e tamén falamos desde o primeiro momento de mobilizar recursos para facerlle fronte mediante compensacións económicas e investimentos públicos aos danos producidos por estes lumes e falamos dun plan de 200 millóns de euros para facerlle fronte a estes danos. Mas tamén dixemos desde o primeiro momento que unha vez que pasase ese momento crítico, afortunadamente as previsións meteorolóxicas para os próximos días son favorables, dixemos que a partir dese momento era necesario tamén, por un lado, dar explicacións en sede parlamentaria sobre a actuación da Xunta tanto en materia de prevención como en materia de extinción dos lumes e das consecuencias destes lumes. En segundo lugar, dirimir tamén as responsabilidades políticas derivadas da actuación do Goberno galego non só neste momento concreto, senón nos últimos anos en materia de prevención e de organización do dispositivo de emerxencias e de extinción de lumes e tamén sobre os cambios profundos que se terían que poñer en marcha en materia non só de incendios forestais e de xestión do monte, senón, sobre todo, de xestión do territorio e de desenvolvemento do medio rural, no que detectamos e levamos denunciando numerosas eivas, carencias e erros na política da Xunta. E por iso, dixemos xa desde o primeiro momento que, como non se fixo despois dos grandes lumes do 2017 e 2022 e non se cumpriron as previsións e as recomendacións do dictame derivado dos grandes lumes do 2017, pois que era o momento dun cambio profundo, que estes lumes teñen que significar un antes e un despois e un cambio radical de raíz nas políticas sobre o territorio, sobre o medio rural, sobre o monte, entendido de maneira multifuncional, e tamén sobre o sistema de emerxencias que fixo augas polos 4 lados. Pois ben, con respecto á primeira cuestión, a de dar explicacións mediante esa reunión da Diputación Permanente, esa convocatoria dun pleno extraordinario, pensamos que o nivel de alarma social, de preocupación, de rabia, de dor provocado por esta grave crise é evidente. Onte tamén se produciron movilizacións en numerosas vilas e comarcas do país que mostran tamén a rabia e a dor e a indignación que sofre moita xente por este motivo e pensamos que chegou o momento de abrir o Parlamento para facer un debate público coa participación dos grupos representativos da sociedade galega. O Parlamento galego non pode estar pechado a cal e canto, ten que abrir as súas portas para este debate e por iso o BNG activou a súa capacidade como grupo parlamentario que ten 25 diputados e, polo tanto, pode solicitar esta convocatoria da Diputación Permanente e a convocatoria do Pleno Extraordinario para registrar este documento, ou estes dous documentos que teño aquí, tanto
o da convocatoria da Deputación Permanente como do pleno extraordinario para a comparecencia do presidente, registrado hoxe por eses 25 deputados do BNG, e que, lóxicamente, terá que poñerse en marcha e activarse nos próximos días, porque así o establece o regulamento do Parlamento. E pensamos que nesta Deputación Permanente, sobre todo no pleno, o señor Rueda ten que dar resposta a moitas preguntas, a moitas preocupacións e a moitas cuestións polas que se pregunta tamén a sociedade galega. En primeiro lugar, sobre o sistema de extinción dos lumes. Por exemplo, por que na época de máximo risco de incendios non se mobilizaron todos os medios humanos e materiais para facerlle fronte aos lumes? Estivemos vendo estes días como se facían chamamentos de persoal, de urxencia, ou tamén o paradoxo de que se solicitasen medios ao Goberno Central cando non estaban mobilizados todos os medios humanos e materiais. E podo poñer os exemplos das motobombas dos que dispoñía o Goberno galego. Tamén cuestións como por que se ordenou o retorno dos bombeiros comarcais de Lugo e da Coruña esta semana pasada, cando había lumes moi graves e despois se tivo que rectificar esa decisión. Por exemplo, porque fracasou estrepitosamente o que se consideraba, e se decía por parte da Xunta, que era o mellor sistema de extinción de incendios de Europa. Por que se produciron todos eses fallos de coordinación, de esa improvisación e o caos no dispositivo de extinción ao longo destes días? Ou, por exemplo, por que se activou ese convenio co Ministerio de Defensa chamado Operación Centinela a partir do 15 de agosto, cando había evidencias notorias e claras de que este ia ser unha campaña moi complicada. De todo isto ten que dar conta o presidente da Xunta. Tamén ten que dar conta sobre as políticas de prevención, por exemplo, que nos parece unha cuestión moi grave e que terá que dar despois lugar a responsabilidades políticas, por que non se aplicaron a maior parte das recomendacións dese dictame da Comisión de Estudo do Parlamento Galego do ano 2018 e outros documentos que se elaboraron posteriormente, porque non se desenvolveron os plans territoriais anunciados e presentados públicamente a bombo e prato, por exemplo, o plan para o suroriente ourensán, que foi unha das zonas máis afectadas polos lumes, porque se paralizou o anteproxecto de loita integral contra os incendios forestais, que era tamén unha consecuencia dese dictame dos lumes de 2017, porque houbo o descontrol que houbo nas faixas de protección, porque houbo retrasos na concesión de axudas, por exemplo, para a prevención para comunidades de montes e tamén para obras de infraestructuras. Estamos falando de máis de 8 millóns de euros que están sen executar e que non chegaron a tempo para esta campaña de verán, ou porque, falando de cuestións estruturais, porque hai ese avance imparable da despoboación, ese avance do abandono do territorio, das actividades económicas que lle dan vida ao territorio, que son a mellor ferramenta para loitar contra os lumes, para evitar que haxa esa explosión de combustible no territorio que é unha bomba de reloxería. Tamén ten que dar conta Rueda sobre unha terceira cuestión, que é a falta de transparencia e ocultación de información, que nos parecen feitos moi graves, como denunciou estes días o Colexio de Xornalistas. Non teño que estenderme xa nos datos sobre os propios números de lumes, a superficie queimada e as contradicións que hai entre os datos da Xunta ou os datos do sistema Copérnicus. E, por último, tamén pensamos que é importante que o señor Rueda dea conta das consecuencias do lume, é dicir, da avaliación dos danos producidos e dos medios, das medidas que vai habilitar a Xunta en materia de reparación, de recuperación, de restauración das zonas queimadas e tamén de reactivación destas zonas gravemente afectadas polos lumes. E iso tense que facer en sede parlamentaria, porque non o pode facer só o Goberno, teno que facer toda a sociedade galega, tenos que facer os grupos representativos da sociedade galega, tenos que facer os grupos políticos, achegar todo o mundo as súas ideas, as súas propostas para sair desta gravísima crise económica, social e ambiental na que estamos. Como sabedes, o procedimento é que o BNG, facendo valer eses 25 diputados, fixo hoxe o rexistro destas solicitudes e, a partir de aí, o presidente do Parlamento ten que convocar a Deputación Permanente e esa Deputación Permanente é a que aproba a convocatoria dese pleno extraordinario. Pensamos que se podría facer sen ningún problema ao longo da semana que ven, tendo en conta, como dixen, iso, que a previsión
meteorolóxica, afortunadamente, que a partir do domingo entra unha fronte de chuvias e vai axudar a, polo menos, controlar e minimizar e impedir o avance destes lumes devastadores.